As sonatas de verán regresan outro ano máis a Vilanova de Arousa, unha programación cultural ampla e para todos os públicos que levará actuacións musicais e culturais á vila de xullo a setembro. París de Noia el 30 en Vista Real por la Comisión de Fiestas de San Pedro. Hablar de panorama, hablar del común dominicano en los eventos de este verano es hablar de cosas importantes. Precisamente, as sonatas abriránse o venres 30 coa actuación das orquestras París de Noia e Ritmo Joven no Pazo de Vista Real. Será o primeiro acto realizado no espazo tras a última renovación. Vamos o día 30 a estrenar este gran parque, o mini Monte do Gozo en Vilanova de Arousa. Bueno, pero comparado con Monte do Gozo é máis pequeno. Vamos a estrenar esta tal e vamos ver que resultado dá. Queremos potenciar que este gran espacio cultural que vamos a facer para conciertos e para máis cousas, non? A programación continúa con actuacións musicais xa sexa de orquestras ou de grupos tradicionais e locais durante todas as fins de semana. Teatro, actividades para nenos, o festivalle en homenaxe a Valle Inclán, cine e gastronomía coa festa do Mexillón. Actos que terán lugar en diferentes puntos da vila para potenciar a hostalería e as rúas. Que a todas as partes de Vilanova, que a hostelería, toda a hostelería se beneficie das actuacións que facemos e por iso vamos a dividir as actuacións en 3 puntos: Jardín Ombrío, Paseo Marítimo onde está alguna sesión vermú faremos diante da biblioteca, diante da estación marítima e despois o que é o Parque do Cabo. Pero a gran novidade deste ano é a homenaxe aos 10 anos da saída da Volta Ciclista dende Vilanova. O Concello traballa para intentar recrear a famosa batea na que saiu a volta e para atraer a participantes e organizadores daquela edición. Vamos a repetir una ruta cicloturista que va a ser en colaboración con alguna asociación de ciclistas de esta comarca. Ya digo, cada cosa se irá presentando en su momento, pero que le quede claro a todo el mundo. Este año, en verano, celebramos los 10 años de la salida de una batea de la Volta Ciclista con eventos dedicados a ese tema, el ciclismo. Moitas das actividades serán presentadas con máis detalle antes da celebración e incluso se desvelarán sorpresas para algúns dos actos. A marxe das novidades que poidan xurdir, dende o 30 de xuño ata o Día do Patrón da Vila, o 16 de setembro, a cultura estará sempre presente en Vilanova.